peor. Unha sopa de peixe normal. Xa hai menos agua no masmo. Leva menos auga ao masma! Non falamos de ríos, por favor. Cuidado! Cago en Dios. O desbrozador! Os ríos son os máximos. Despois quería aquí para enseñarche o vídeo. De que? O ano pasado, cando estamos aquí falando como a uva. Ah, as uvas, as uvas! As uvas hai que poñer a María Castro. Que fai de Jesse, si te por iso a liga esta que está aí. Eso sí, ayúdanos a salir de la plaza. Nada de montaña. Non é que así, é que se bota así. É que non podes botar. Para que vas a andar aí? Un garamallo. O balde. Pau chegará. Balde. Balde. Tamén o pan. Cualquier por bocadillo de mañá. Tenen que ir os fillos ao colegio. Tenen que ir os fillos ao colegio. Como depende a natalidade de nosotros neste país. Ao final non é fideuá. Mire tu produto, que son fideos. Son espaguetis. Así que son gordos. Espagueti bueno. Destapar e pingar. A ver, a ti vouche botar o primeiro, tú vas comer dous. Que sí. Mas o máis pequeno. Lelo perdido. Patacas, Non hai pícaro na guardería. Ao final, sempre. Que non, que vai estar... Van tres máis porque son pequenos. No, pero que o dixo ela? Dixo, Non dixo nada. me cago en todo. Mas patacas Eu pedí que pasara. Patacas despois. A ti pequeno? A mí ten que haber un pequeno da amiga. Este. Pola banda da luz. Xe non, xe pequeno, xa grande, me cago en Dios. É este. As patacas botou las obras, cando botou... Non anda o pato, ve. Bota ya. ¿Quién me mandará a mí suicidarme el año en que Vamos más a que ya se codillos. resuelva? Curdicuyos. Tengo tanto que Isto non se nota.